O Puebla Fútbol Club atópase inmerso nos preparativos do seu 50 aniversario. Para celebrar este medio século de vida, traerán a Távila xogadores do Real Club Deportivo e a Sociedade Deportiva Compostela, que disputarán o trofeo conmemorativo o 10 de agosto no Estadio da Alta. É unha institución que, fai as bodas de ouro aquí no noso concello. Vamos festexar estas bodas cun partido amistoso de pretemporada entre dous clubs, que é o Deportivo que está en primeira federación, e o Compostela que está en segunda federación, no Campo da Alta, que se celebrará o día 10 ás 7:30. É un momento importante para o club celebrar os 50 aniversarios, e ainda por encima cun acontecemento desta categoría, un Real Club Deportivo e Sociedade Deportiva Compostela. Por iso tamén quero agradecer a directiva do Real Club Deportivo e máis a da Sociedade Deportiva Compostela e o haber brindado esta oportunidade de vir a xogar aquí. É un acontecemento que seguramente que eu teña constancia non se fixo nunca un partido deste calibre aquí na Pobra, e esperemos que sea un éxito total. Nos próximos días sairán a venda as entradas a 12 euros para adultos e 8 para nenos menores de 10 anos. Habilitarase un horario de venda no Liceo Pueblense e instalaránse tamén puntos móviles en varias zonas do municipio. A partir de mañán, pois xa tendremos un punto seguramente localizado xa un punto de venta de entradas, e como vai a ser o acontecemento. Esperamos que sea un éxito, porque vai haber moita xente de deportivistas, aquí xa hai unha peña de casi 300 membros aquí na Pobra, despois de Santiago tamén veña a súa peña, e xente do Barbanza, seguidores do Dépor e do Compostela, e esperemos que sea un éxito. A pesar da alta demanda, dende o club lembran que o estadio ten unha capacidade limitada, polo que non poderán superarse as 1000 plazas de aforo.